empezamos a preguntar. E logo, ademais desto, falando das miñas historias, escribindo e debuxando, tamén son ilustrador para historias ou novelas ou contos que fan outros escritores. É o máis normal, non? O normal é que por un lado este o escritor que inventa unha historia e que escribe a historia, pero que non ilusa ben. Entón chama o ilustrador, que debuxa moi ben, pero que non inventa historias ni nas escribe. Eso é o máis normal, non? Entón teño feito tamén ilustracións para libros de outros escritores. E tamén teño feito outro tipo de ilustracións, que non son para novelas nin para contos, son, por exemplo, para diccionarios ou enciclopedias ou libros de texto do cole, cualquier tipo de libro. Eso que fago, é o meu traballo. Quero dicir, traballo deso, pero digamos que tamén a miña vocación. A que te gusta debuxar aquí? Que levante a mano, que te gusta debuxar? Xa feitas as presentacións, bueno, a partir de agora xa directamente levantando a man calquera que teña alguna dúbida que vaya preguntando. Estás traballando en algún libro? Algún novo libro, mira. A ver onde teño unha... Eu, cando falo de libro, non diferencio, falo de libros e de cómics, das dúas cosas. Eu o último cómic libro, a última cousa que publiquei foi este cómic de Marco Pola. É unha serie de aventuras tamén fantásticas, non? A protagonista é unha illa, lóxicamente, con brazos, con ollos, con nariz e con boca e tal, con nariz non, pero con boca así, que atopa un remo grande que era dun xigante, e utiliza o remo e empeza a viaxar polo mundo, a ter aventuras e tal, non? Entón saiu antes de Nadal bueno, ten unha ampliación da portada, saiu este, é unha ampliación, sí. O sea, eu fixen ese libro, é unha ampliación que se fai para cando é como agora, para que os do fondo vedes ben isto, non? Sí. Entón, este saiu antes de Nadal. E o último que acabo de facer, que agora mesmo está na imprenta, imprimíndose, encadernándose e tal, e que sai o mes que ven, isto é unha serie de cómics, non? Sobre estes personaxes, e o seguinte desta serie que é esta sería a portada do seguinte, non? Marco Pola e os piratas da lúa. Hai uns piratas que únicamente saen pola noite e que en vez de a clásica bandeira pirata, pois teñen esta bandeira coa lúa e un parche, non? Digamos, hai uns piratas boas, uns piratas malos, hai unhas batallas, hai uns abordaxes, hai todo, hai uns tesouros, en fin, ese tipo de cousas. Ese é a próxima cousa que vou publicar ali, sairá o mes que ven. Se Senji ao final sí que mata a súa nai. Un momento, imos ver unha cousa. Que levante a man os que leran o primeiro. Que levante a man os que leran o primeiro e o segundo. Ben, entón, podemos falar do primeiro e do segundo, pero cando falemos do segundo temos que ter un pouco cuidado, non vayamos dicir que hai moitas cousas a tal. Bueno, para os que non leran o segundo, Senji é unha cobreguiña, é unha serpe pequena, é unha serpente preadolescente, esa idade tan concreta, tan peculiar. Resulta que, bueno, resumindo, tites a primeira parte na que basicamente, ainda que pasan moitas cousas, como o título indica, pues basicamente Lina vai buscar a Pouco e remata atopando a Pouco, e a segunda parte na que eles dous volven a vila de Nil, que é de onde saen, mírase como rematou o tema da vila, porque na vila pasan moitas cousas, e polo medio hai un malo, que é Dion, que faise amigo de outros máis malos todavía. Non sei o nome. Que son, a ver... Ulaanbaatar, Shahur e Senji. Eses mesmos. Que resulta que, bueno, son os malos, non? Normalmente nos libros hai os vos que queren conseguir certas cousas, ten uns objetivos e queren conseguir algo, e queren conseguilo, son vos por medios vos. Están os malos,
que queren conseguir o mesmo por medios malos e ademais impedir que os vos consigan a súa cosa, non? Entón, Edión fais amigo de xente mala e tal, e un deses é Senji, que é unha cobreriña pequena, pero que a súa nai é unha serpe moi grande, chamada, a nai era Tragaldeas, e a filla, cando sexa maior, será a Tragacidade. Pero como se chama, que é un nome moi raro? A nai. A nai ten un nome porque aparte está no pozo, nun pozo aquel no que vivía. No pozo do olvido, me parece. No pozo, sí, é un nome como... é un nome destes raros, sí. E resulta que hai un momento, bueno, remata a segunda parte, anuncianse libros, no futuro, digamos, a historia, no futuro da serie, pois haberá un enfrentamento entre a filla, xa despois de dar o estirón